Eu nacín onde vivía a miña avoa, a nai da miña nai, no Seixo de Darbo, a 3 kilómetros da vila de Cangas, fronte á cidade de Vigo. Nunha casiña branca e de pedra, de planta baixa, con tellado algo apandado. E puxéronme Elías. Meu pai era de familia de pescadores e grazas a unha bolsa estudara para cura nun seminario. Pero as súas ideas foran cambiando. Fora decatándose de que non era posível, de momento, ser cura e estar namorado dunha muller. Así que, cando pouco lle faltaba para ser cura, namorouse de Lidia, que era tamén humilde, de familia de albanés. Decidiu seguir namorado dela. Deixou o seminario e fíxose mestre, ou escolante, como se dicía naquela zona. E puido casar con apuros e estreituras, como todos os mestres. A nosa vivenda asentouse en Cangas, no barrio do Forte, un barrio moi mariñeiro. A casa era como a da boa de Darbo, branca e de pedra. Por riba sempre se sentían e se vían gaivotas. Pois realmente, en todo o barrio, dominaban os cheiros a pesca, as roupas de auga, as redes, e había un secadoiro de polvos e peixes.
mar estaba a rentes e rosmaba como un gran dragón, ansioso de engulir a xente, con ventos que galgaban e miañaban como grandes feras. O Sinal, xunto ao Forte, era un dos barrios centrais de Cangas, con praia e todo. Eu ás veces ia a casa no eirado do Sinal, onde o Patrucio, o xefe, era o avó Fungón, pai do meu pai, e do tío Emilio e a tía Natalia. Home alto, barbado, xa algo encuruxado por mor dos seus moitos anos. O baixo daquela casa era bastante amplo e estaba ocupado por moreas de redes e roupas de auga, que tiñan un cheiro especial, como de aceite, e brea e salitre. Un día, fun co meu padriño Luís a unha tasca que fora aberta polo racatrán. Racatrán, en realidade, era o ruido que facía aquel home cando azancaba con aquelas súas pernas deformes, algo retortas pola poliomielite, rematadas nuns raros zocos feitos por el. Naquela casa había unha vivenda e había unha tasquiña pequena que ao mesmo tempo era un obradoiro de zapatería, a que chamaban Cachivache, e máis Tasca do Racatrán. Un día de sol,
O tío Emilio foime levando cara a poñente, a zona da Balea, onde tiña un amigo que había pouco que viñera de Terranova. Mentres íamos, vimos gaivotas e mascateiras, e o tío indicábame que facían as mascateiras. Chuflábanse no mar e saían logo levando algún peixe no peteiro. Tamén se vían fábricas de conservas. O amigo do tío Emilio, o cabeciña, perdera en Terranova os dedos das mans, que llos cortaran por mor do moitísimo frío que naquel país reinaba. Foi divertido o día do San Bartolomeu. Un día de verán había un autobús especial, o Cerqueiro, que viña por Aldán e pasaba por Darbo e Cangas ata o fondo da ría de Vigo. Alí estaba a Capela do Santo, nunha pequena península que antes fora un illote e estaba unida por un peirao longo. E viñan moitas familias de mariñeiros. Fun coa avoa e coa madriña. O santo, situado enriba dunha mesa alta, pareceume impoñente. Din que San Bartolomeu fora mariñeiro e un dos 12 apóstolos de Cristo. Pode pasar, né? Os madrileños, os turistas, que veñen no verán, non saben nada, dixérame o señor Feliz. Non saben de galernas, nin distinguen entre nubes de auga que caen e nubes que non caen, nin entre chalanas e gamelas, nin entre as gaivotas, os biluricos e as mascateiras, nin distinguen entre as vagas de vento e vagas de mar de fondo. Un día, escoitei falar a un madrileño que non dicía máis que parvadas. Eu, seguiu o señor Feliz, tivera que ir á cidade de Vigo por un problema dos dentes, xa que na vila de Cangas non hai dentistas. Viñamos, os madrileños e máis eu, arriba, na toldilla do barco. Andaban en riba gaivotas e sentín que o madrileño lle dicía á súa muller: «Mire que golondrinas máis raras tienen los gallegos».
e non saben do inverno e das ventarradas que padecemos, e máis dos verdadeiros traballos do mariñeiro. Un daqueles días de duro inverno, cando pasou a galerna, dous homes do lugar saíran ao mar nunha gamela xogando a vida. Tiñan que pescar algo se querían comer. Ventaba, e puñese bravo o tempo, e todos dicían que estaba a entrar un tremendo furacán, outra galerna. Pero eles, os dous arrichados, botaron o mar a gamela e veña, a remar. Sen máis axuda que a gamela e os remos, a peito descuberto. Aquel vento pegaba na embarcación e puña a capa. E os dous homes atrevidos estiveron loitando un tempo, e de repente, aproveitando un amaino, aproaron contra a terra, deron unhas remadas e puideron atracar. Logo soubose que a dita gamela estivo refuxiada un tempo ali mesmo, na praia de Temperán, indo para fora, pros castros. Os seus homes pasaron o mal, pero salváronse. Non traían nada de peixe para a comida do día. Non gañaron nin para sal, e non puideron pagar débedas na tenda. Non traían nin as escamas. Viñeron de capote. Calzamos as zapatillas e percorremos todo o illote de norte a sur e de leste a oeste. Daquela xa coñecíamos moi ben os puntos cardinais, de tanto ir os mariñeiros discutindo sobre ventos e semblantes. O illote era algo máis grande que a casa tenda dos padriños. Vimos as pucharcas, que quedaran coa auga da maré, e descubrimos camaróns, pequenos caranguexos, demas. Metín as mans e collín algúns dos caranguexiños. Que gusto me daba sentir o seu patexar. Todos andaban moi vivos ali, nas pucharcas. Levantando algunha pedra, descubríamos algún caranguexo ou mesmo algún peixiño pequeno metido en auga. Por fin, decidimos parar nun sitio que daba nordés, onde víamos perfectamente toda a praia de Limens. Puxémonos a pescar serráns. Pero realmente,
A cousa de pesca aquel día non rendía. Picaban pouco. Realmente, non picaban. Cumprira os 11 anos o primeiro día das festas. As festas pasaron e perdín a infancia. Foi así, de súpeto. Nas mariñas dos Condes, o outono chega sen anunciarse, a últimos de agosto. Os calendarios aseguran que son días de verán, pero non é certo. Se temos a sorte de que se apiaden de nós as borrascas atlánticas, o sol sae triunfante polos montes do castelo, e as festas de setembro supoñen a ilusoria culminación do verán. Despois da xira ao río Eume, preséntase o outono. Dun día para outro, cambia a luz, o ruido das rúas, o ánimo da xente, o ton das conversas. A vila internase, soñadora e melancólica, nun longo inverno. Eu xa non estaría ali. O neno enxerga o paso das estacións sobre o seu mundo. A partir de entón, a miña vivencia da temporalidade definiu dúas estacións, o inverno e o verán. Estas correspondíanse con dous espazos antitéticos, a cidade e a vila. Levaríame moito tempo reconcilialos no meu interior. Ferrol e Pontedeume están moi preto, e, sen embargo, interpúxose entre eles unha distancia enorme.
A memoria escolle con precisión os lugares desde os que poder ollar as cousas para facelas perdurables. Véxome no balcón que dá a Praza das Angustias, na casa onde nacín, que tamén se corresponde co número 35 da Rúa dos Ferreiros. Desde alí, podo avanzar na comprensión dos espazos. Toda praza implica unha encrucillada. A miña é unha das máis íntimas da vila, e nela nacen ou morren algunhas das nosas rúas tradicionais. Cando a memoria decide escoller este lugar e non outro, xa sabe que se trata dun espazo moi humilde en perspectivas. A medida que o neno medra, os seus lugares empequenecen, sen que el se decate. A persoa que retorna a eles, despois de moitos anos de afastamento, xulga inevitablemente que todo resulta máis pequeno do que el pensaba. Quen non ama o son das campás, non ama a vida. A memoria persuádeme de que tamén escoitei as divinas badaladas das humildes capelas aldeas. Campás de Nogueirosa, facédeme lembrar unha remota infancia de neno campesiño. Quero escoitar o renxer dun carro, ateigado de herba, polas corredoiras sombrizas enchoupadas de auga.
A calzada foi nun tempo unha das nosas prazas principais. Moi estimada polos seus magnolios e moi temida polos seus nenos, ninguén se refería a ela pola praza de San Roque. Os nenos da calzada, rebeldes de seu, baixaban alangando polas rúas, con moito rebumbio. Sabían facer unhas coroas moi xeitosas coas follas secas dos magnolios, encadeándoas cos pecíolos, gorros de guerra daquela tribo que lle disputaba o dominio de toda a vila a das casas baratas. Atacáronme máis dunha vez. Feble e pensativo como eu era, deixábame desarmar. O Coliseo foi a miña primeira ágora. Alí debín aprender as regras da sociabilidade, a loita pola vida que se establece entre os fortes e os débiles, entre os sabichóns e os apoucados, entre os ricos e os pobres. Ese era o verdadeiro xogo. Ningunha terra se conquista sen esforzo. Naquela praza debín perder as primeiras batallas. Creo que ese sentimento de renuncia sobre as cousas que tantas veces teño descuberto en min mesmo ao longo da miña vida está profundamente enraizado neses xogos que me fixeron recuar. Era, contraditoriamente, un neno moi sociable e moi solitario. Nunca souben por qué os outros nenos me arredaron ás veces dos seus xogos. Quizáis foi porque os espazos de liberdade non están exentos de sombras. Esteiro era a aldea do meu pai. Nela vivín un ano da miña remota infancia. Fun alí un neno campesiño, rodeado de mulleres bellas, encadeadas á terra, os rosarios e as sombras da noitiña. Nunha casa envolta polo murmurio dun regato, habitada por unha dolorosa e desesperanzada humidade. Apenas hai 1 quilómetro entre a vila e este lugar, pero supón unha distancia suficientemente longa. Pontedeume nunca se entendeu moi ben coas súas aldeas. O Eumés é orgulloso de seu. Sen abrir un libro de historia, sabe que a vila xa estaba aquí hai moitos séculos.
Intúe que a nosa ponte contaba co maior número de ollos entre todas as que salvan as ribeiras dos ríos na Idade Media. A Pontedeume gustanlle tanto as galerías coruñesas que un dos nosos opinantes estaría disposto a xurar que a capital de provincia conserva un maior número de galerías que a Ferrol. O que non é certo. Que Esteiro ficaba lonxe, sabíancho ben o cento de seguidores que tiño o Eume Deportivo. Outro coruñesismo evidente. Teños visto agardar polo árbitro e correlo cos paraugas. Sei que nos roubara, unha vez máis, o partido. Seguramente era un de Ferrol. Quizáis traballaba na Bazán, como o meu pai. Nunha ocasión, un grupo de parvuliños contemplamos o tránsito dunha cadea de carromatos circenses que, pola súa lonxitude, nos obrigaba a crer na existencia do maior espectáculo do mundo. Pasou logo o ideal e, para a nosa sorpresa, aínda apareceron na estrada un rosario de roulots e unha longa caravana con moito lucerío sobre o teito, formando dúas palabras: Circo Monumental. Os nosos ollos fervían de envexa o de catarnos de que tamén pasaban de largo as gaiolas das feras que ían ocultas en 2 furgóns milagre alemán. «Traen tigres e leóns», informei a Colás. El tamén vira a foto do domador, cabeza rasurada, ollos riscados, bigote estilo mongol. Por certo,
o mítico domador oriental, ou unha réplica exacta daquel bisneto do tataraneto do Gran Khan, volveu nun circo que montaran en Cabanas, no campo da Feira do Oito. Saíra nas páxinas de sucesos da Voz, porque tiña un león asasino. A vila segue creando os seus pequenos topónimos. Algúns perduran e outros desaparecen. O das Gabarras sinala un lugar ribeirán. Está nimbada por unha auréola de prohibición porque alí botan o lixo e o cascallo. As Gabarras é de vello unha das zonas de amarre das lanchas da area. Algúnas morreron nesta parte. A baixa mar descobre os esqueletos dos barcos. Comecei a amar os caucos, as máis humildes das nosas embarcacións, debido ao sentimento de piedade que despertan dentro dun as cousas indefensas. Xa se me ían os ollos os esqueletos dos barcos. Furtivos cemiterios que ocultaba a preamar floreción nun recanto propicio da ría. Restos dunha mitoloxía que nos fala do mariñeiro afogado, do barco morto, do monstro das profundidades. Resulta difícil debuxar a forma das vellas gabarras, das traíñas do tempo dos nosos bisavós, a partir destas cadernas mortas. Como non podo desenterrar da area os barcos nos que faenaron os mariñeiros da familia, desenterro do esquecemento antes de que se perda o nome das gabarras.